Afortunadamente temos 7 minutos para unha pregunta. Como creo que penso, non sei se Pilar e Chus podemos chegar aquí, pero se o público ten, os compañeros tedes algunha pregunta para os convidados, pois eu encantado de darles a palabra. Marilar. Moitas grazas. Carlos, unha pregunta para Carlos Velasco, porque tamén, ademais da análise que fai, hai un conflito en los espacios do Ullai e la madre naturaleza entre o mundo da fidalguía, que é unha parte patriarcal, e as mulleres. As mulleres, quero dicir, son a metade da poboación, no? Ás veces se esquece na loita de clases, non me vou a meter por aí, pero nas dúas novelas, esta análise de María López Sández, é un libro que asinamos xuntas, pero a análise é dela, remito. E as mulleres son excluídas, tanto no caso como noutro, dos pazos. Xa morre, Manuela é enviada a un convento, entón tamén pode haber aí unha interpretación, de un tipo de conflito que non vai ter solución no mundo da fidalguía, non falemos xa despois a burguesía que outra evolución. Grazas. Sí, eu concordo contigo, evidentemente. A muller aquí, digamos, está absolutamente, digamos, negada como casi como ser humano, non? É un elemento instrumentalizado completamente por, digamos, pola sociedade patriarcal e despois tamén pola propia natureza, que tamén a trata moi mal, non? Esa forza elemental, ao final tamén se ceba tremendamente con ela, non? Tamén o propio final de Manolita, non? Que pasa? Tamén hai que ter en conta que, Pardo Bazán, ainda que xa, por exemplo, fixera algúns pinitos nese sentido de defensa un pouco da reivindicación dun papel máis digno para a muller, de certo feminismo en algún toque xa en La Tribuna e en algún anterior, va desenvolver eso máis ampliamente despois, nos anos 90, non? Como sabes, na miña opinión, tamén podríamos debatir, non é este o obxecto do debate, tamén o feminismo de Pardo Bazán ten unhas características que a mí me parecen tamén un tanto particulares, porque me parece tamén dun feminismo para mulleres de clase superior e dominante e non para mulleres da clase traballadora, que entramos nun outro... Pero, eso non é o obxecto do debate. Por lo que respeita ao que ti me dis aquí, concordo plenamente, non o toquei aquí porque obviamente tampouco podía agora, pero efectivamente así é, sí. Pregunta. No, estaba Pilar antes, perdón, sí, ¿no? ¿Tienes una pregunta, Pilar? Sí, é un comentario, pero... No, pero por suposto que fale o público. No. Vas falar moito? Non. Entón dalle. Que, claro, aos 30 minutos sufriron unha dieta de adelgazamento brusca, non? Convertidos en 7, que ainda boé, non? Ainda... está ben, non? Quero dizer que eu estimo que os haxe. Entón, claro, moi brevemente, eu o que quero dizer que considero interesantísimas as intervencións das miñas compañeiras e compañeiro de sesión. Por lo menos así o foron, para min, sumamente suxestivas e instructivas, nunha parte, polo menos. Entón, iso, quería deixar constancia diso en primeiro lugar. En segundo lugar, dous apontamentos que me parece que dan ou que darían moito de sí nunha análise que compre moito aínda do 19 galego en concreto. Entón, por un lado, a respeito da intervención da profesora María Xesús Lama, eu subliño un pormenor fundamental, non un pormenor, un dato, fundamental, que é o cronolóxico. E claro, cando dona Emilia Pardo Bazán comeza a ter un nome e a ser alguén no podio literario ou no campo literario en xeral, tanto galego como español, Rosalía de Castro ten publicada a inmensa maior parte da súa obra. Entón, claro, se chamamos a todo o mundo pioneira, ninguén o é, obviamente. Entón, claro, aí eu recomendaría vivamente que por mor da cronoloxía, non xa de ningunha outra valoración afectiva, nen estética, nen patriótica, simplemente por cronoloxía,
pois que nos preocupásemos de reler ou ler Líder, La hija del mar, Flavio, Las literatas en ruínas, El caballero de las botas azules e inclusive El primer loco. É dizer, unha parte fundamental da novelística e da ensaística rosaliana. E, por suposto, claro, pois de outras escritoras españolas anteriores como Concepción Arenal ou Gertrudis, como de Avellaneda ou calquera. E logo, este apontamento ou esta recordación que a profesora Lama fixo coido que é fundamental. E despois, a respeito da intervención do compañeiro Carlos Velasco, quero salientar que o seu libro de 1986, se non lembro mal a data, xa o lembro perfectamente e ben que o lín e aproveitei. Só algo que me parece que renxe, se me permite que o exprese así coloquialmente, e é o seguinte: eu non vexo por ningures, claro, o grande drama da Galiza ou un dos grandes dramas da Galiza no 19 é estar desposuída de clases dirixentes. Claro, unha outra cousa é clases intermediarias funcionariais, no eclesiástico, no militar e no civil e no político. Unha outra cousa son clases mandantes. Claro, obviamente, quen ten terras e é rendista, pois non é o labrego ou a labrega que as traballa. E unha outra cousa son, pois, todo ese rebulir funcionarial, que claro que son os capataces, non? Pero claro, o grande drama, efectivamente, é ese, porque aquí en certo momento, como ti apontas tamén, quen acaba mandando, pois pode ser os Barrera ou os Masó, verdade, das conserveiras ou os Barrié no seu momento ou en fin, é dizer que claro que unha cousa é eso, mandar e a outra ter. Aquí quen manda é o Estado. Quen manda é o Estado, e outra cousa que logo quen cobraba as deputacións ou os concellos os odientos consumos e demais e outro tipo de impostos e quen expedía as cédulas eran ese tipo de institucións, pero eso todo é estatal. Non hai nada aquí que signifique goberno real. Gracias, Pilar. Hai unha pregunta máis aí, recordo. Bueno, perdonadme de novo que interrumpa, parece que son unha mosca cojonera aquí en esta reunión, pero me parece moi interesante todo canto estades dicindo. Pero me dá a impresión de que sodes moi intelectuales e que non estades mirando a naturalidade do que era o país no 19. Eu veño do mundo da ciencia, como xa levo repetido todo este día, e estades falando do mundo de intelectualidade. Pilar fala ahora de líderes do 19. E é certo, pero eu non escoitei que hasta ahora se estudiara nunca algúns líderes coruñeses, como é o que eu estou chamando, o que vou a chamar, o núcleo de Oleiros. Un núcleo integrado por unha serie de familias en donde está Juana de Vega, en donde están os Vescansa, en donde está Casares, en donde está Marcial de Adadeiz, que foron auténticos líderes no 19 e que eu non sei o que proyectaron no país. Dentro do mundo da literatura, esta mañán lle falaba aos pardobazanistas de que hasta ahora non escoitara falar nunca de Fanny Garrido, pero que tampouco a vos, Pilar, a todos os que traballades no mundo da literatura galega, vexo que traballedes moito en Fanny Garrido. Estades metidos, ou vos gusta a liorta, entre Rosalía, bueno, entre Pardo Bazán e Rosalía. Pero Fanny Garrido está aí, para que reflexionemos sobre ela. Fanny Garrido creou un auténtico mundo femenino en Galicia e non está explorado por ninguén. Eu son de ciencias, non teño capacidade para facelo e ademais xa non me queda vida para facelo porque sou un señor maior que vou a marchar calquera día. Pero vos que sodes máis novos, creo que deberías de explorar esta situación. Que foi o que representou Fanny Garrido nese mundo do 19? Hasta que punto está condicionado o ser de Pardo Bazán e de outras mulleres do 19 e do 20 que tuveron que vivir
de todo canto é a proxección no futuro. Non é ningunha pregunta, é simplemente outra reflexión que fago como fixen pola mañán, para que, por favor, defendede a Fanny Garrido, porque non o podo facer, que non o sei. Perdón. Sí, bueno, o que tamén hai que decir é que, en realidade, nós tamén contamos con que os historiadores durante moito tempo estiveron moi enredados coa historia económica e coa historia da propiedade, e a historia intelectual e a historia cultural de Galicia quedou en mans de críticos literarios como a nós. Entón, aí o problema non son só os críticos literarios, por así dicilo. Pero creo que Olivia quere hacer algún comentario. A ver, eu quero falar de Eulalia de Lians. Quero falar de Fanny Garrido, non porque eu sexa de Oleiros, xa non existe o círculo de Oleiros nese sentido, non? Senón porque sí traballei algo sobre Fanny Garrido, e sobre todo cando aparece a súa figura reivindicada por Urbano Lugrís, escritor, que está recollendo toda a herdanza da Galicia cultural, xa non só do 19, do 20, da República, e tratando de legala a un tempo tan duro como a posguerra. El escribía sobre Fanny Garrido. Fanny Garrido, nun artigo sobre escritoras coruñesas, ocupeime dela, é dicir, está. O que pasa que non aparece casualmente, eu podo dicir casualidade, pero sí está nas nosas investigacións. Con isto sí, e está como está tamén, sí, e está como, quero reivindicala como traductora da Viaxe a Italia de Goethe, o español, que é accesible en internet, a primeira edición en España, e cando empecé a lela vía galeguismos, fun ver quen era o autor da traducción, era Fanny Garrido. A ver, a científica. A muller Marcial de la Dalí. Mira internet. Algunas mulleres do Consello da Cultura, podedes ver Unha toda a autoridade. coñeza, pero temos que rematar esta sesión porque temos outro inmediatamente. Perdón, moitas grazas por vamos manter. Bueno, está ben esta discusión, non está ben. Boa tarde, imos pasar non, hai varias, pero vamos aí, ben. Acabamos a sesión e vémonos en 5 minutos.